Bienvenidos a todos y a todas a Cinefilia. Hoy queremos empezar el programa hablando de las últimas novas que llegan desde el audiovisual galego. El ciclo Mestre Mateo regresa a las cuatro provincias galegas con las proyecciones de las obras finalistas de la última edición de los premios Mestre Mateo. Neste mes de mayo, 23 localidades galegas, tres más que en 2022, acogerán las proyecciones de las longas de ficción, animación y documental, finalistas en los premios Donoso Audiovisual. En Ourense, el ciclo regresa a todos los concellos participantes en la primera edición. A Rúa, Felanova, O Barco, San Cristóbal de Fea y Verín. O ciclo Mestre Mateo faise gracias a colaboración entre a Academia Galega do Audiovisual e a Área de Cultura da Diputación da Coruña, Vicepresidencia da Diputación de Lugo, a Diputación de Ourense e a Diputación de Pontevedra. La Asociación Galega de Productoras Independientes AGAPI acaba de lanzar una nueva iniciativa, o proyecto audiovisual Educa. Un catálogo de 14 títulos y una serie de coloquios complementarios con profesionales del sector que AGAPI pone a disposición del alumnado galego de secundaria. Desde la semana pasada está abierto el periodo de solicitud para los centros de ensino interesados que quieren apuntarse a esta iniciativa. Podéis consultar el catálogo del proyecto Educa Audiovisual en la página web de AGAPI. Neste mes de mayo, o Cineclube Padre Feijó de Ourense renova a su programación, co ciclo Esperanzas, e con títulos como Scarlet de Pietro Marcello, A Conspiración do Cairo de Tarek Saleh o A Colombiana Los Reyes del Mundo de Laura Mora Ortega. Este domingo habrá una proyección especial de Acatone, ópera prima de Pierpaolo Pasolini, con entrada exclusiva para socios. Las sesiones están programadas en la Casa de Cultura y en el Teatro Principal. Podéis consultar programa y horarios en la página web del Cineclube. Aquel tipo mal educado que nunca responde o sorri cuando es cumprimentado. No vale la pena. Esquece. No te rales mucho, bro. Preocupa-te con aquilo que es realmente importante. Mantén-te distante. Y quanto al resto, ya sabes. Sonido, cámara y acción. Desde que tengo uso. O documental A 05, dirigido por Vigués Gonzalo Suárez y producido por Agallas Films, recibió, no marco do Ibicine, o Festival Internacional de Cinema de Ibiza, o premio a Starté do Público e o premio a Starté a miglior longametrage. O documental è un progetto autobiografico e vital do cineasta. Cuando estaba acabando sus estudios de cinema en Madrid, Suárez tuvo un accidente que cambió a su vida, efecto o su deseo de convertirse en director de cine. Lembramos que la película A 05 está disponible en la plataforma digital de Filmin. Jamás pensé que una silla podría convertirse en mi mejor amiga. Comenzaba mi vida a 0,5 metros del suelo, en un traveling eterno. Distintas rodajes se están a producir en estos días en Galicia, especialmente en la provincia de Ourense. O cineasta Gon Caride está ultimando de grabar las últimas escenas de su cortometraje titulada Un nuevo día. O filme muévese alrededor do entroido ourensán y fala sobre una agresión racista. Iván Dávila, Alberto Medeiros, Lidia Veiga, Anxo Tomuro, Melania Cruz, Sabela Hermida y Ruson Dong son algunos de los protagonistas de esta cortometraje producida por Filmica Galaica, e escrita y dirigida por uno de los nuevos talentos más prometedores del cinema galego actual.
A concentración de rodaxes na provincia de Ourense nestos días é tan alta que se poden producir situacións curiosas, como a grabación de dúas películas diferentes, á mesma hora, na mesma localización. Isto é o que pasou na Praza Maior hai unha semana. Unha destas dúas rodaxes que se estaban a producir na Praza Maior era a de Na Pausa, a primeira longa metraxe de ficción da documentalista cubana afincada en Galicia, Alejandra Aguirre. O argumento móvese arredor dunha ruptura entre nai e filla, motivado por un fogar destruído pola violencia paterno-filial. Isabel Naveira, Iria Piñeiro, Tito Sorei son algúns dos intérpretes desta longa metraxe producida por Serea Films. Outro proxecto audiovisual que vai a empezar a rodaxe nestos días é o documental Fine Paraíso Leiro, protagonizado polo dono do novo cine de Leiro, Ernesto Romero. A rodaxe, producida por Nove Olas, conta co apoio da Diputación Provincial e coincide coa celebración dos 40 anos do novo cine, que abriu as súas portas aos espectadores por primeira vez o 28 de maio de 1983. Que se faga este documental porque é unha forma tamén de unha cousa que queda para o pueblo, para que a xente pois sepa o importante que é o cine, o importante que é traer xente ao rural. E, bueno, ya, non sei, que se realce un pouco a miña afición ao cine e todos estes anos que levo luchando para manter esta sala. Moitas gracias á Diputación por acordarse de min e reconocer pois, o que estou facendo. Encantado de estar en Leiro, de estar con Ernesto e de ver esta maxia en torno ao cinema, ademais cos compañeros do programa da Cinefilia de Telemiño. Creo que é algo absolutamente entrañable ver o compromiso, a vocación, o amor pola sétima arte e telo aquí nun dos concellos da provincia de Ourense, pois ten para min, para a Diputación, pois merece toda a nosa admiración, o noso respecto. É unha visita que, sin dúbida, responde a unha historia que merece ser contada, que merece ser vista en calqueira parte do mundo, porque o amor ao cinema é universal e, polo tanto, o compromiso da Diputación de apoyar un producto audiovisual, un proxecto audiovisual que, sin dúbida, realzará a figura de Ernesto e, sobre todo, falará dun pobo como este, dunha provincia como esta, que ten no cinema un dos seus atractivos. A verdade é que estuve encantado de participar neste proxecto, porque é un proxecto que para os que nos gusta o cine pois é moi apetecible, porque é un pouco vivir toda esa historia do cine ao que nos dedicamos, e tamén para a xente que non se dedica ao cine, pois creo que está moi ben, porque todos algunha vez estivemos nunha sala de cine, todos vivimos esa gran experiencia. Entón, bueno, pois creo que é un proxecto que vai estar moi ben para os que vamos a facer, pero tamén para os que o poidan ver en pantalla despois. A semana pasada presentouse a rodaxe da película Máis Cuñados, nun acto que contou coa presencia de autoridades e parte do equipo técnico e artístico do filme. A secuela da película Cuñados xa empezou a súa rodaxe na comarca do Ribeiro. Esta semana o escenario principal será o Centro Histórico de Ourense. Máis Cuñados, dirixida por Luís Avilés e producida por Porto Cabo, repite o mesmo elenco principal da primeira entrega. Parece increíble que unha peli rodada en galego, pois con unha certa modestia e con ese perfil baixo que desgraciadamente teñen sempre as comedias, no? Que parece que son un cine menor. E desde aquí puxemos en marcha Cuñados por dous motivos. Un principal e moi personal, como sabedes, que eu quería vir a rodar a Ourense, como ourensano que son, e un segundo para reivindicar a comedia como gran xénero. Non? Era un fallo do sistema galego que non houbera unha comedia en cine, porque hai nas fantásticas comedias en teatro, en televisión somos coñecidos por o ben que se fai a comedia, na literatura xa nin que decir, os grandes literatos de comedia que hai no país. Entón, bueno, que salira ben Cuñados un, que tuvera ese éxito, ese recoñecemento, tanto en España como no resto do territorio, como no resto en Galicia, como no resto do territorio español, como fora
de España. Ten habido pases en Los Ángeles, en Berlín, en París. Bueno, escoitar galego con subtitulado por aí fora, pois, bueno, a verdade é unha ledicia. Seguimos apostando polo cine, pola producción audiovisual, polas rodaxes, polos videoclips, polas series, polas longametraxes, en definitiva, por todo aquilo que dá visibilidade a Ourense. Por tanto, agradezo a Alfonso Blanco que faga realidade este soño, que vencelle de novo a Ourense con unha película, estou seguro, de gran nivel e que será longamente recordada e moi visionada, como foi esa primeira parte, aínda hoxe visionada en moitas partes do mundo, e que é unha ventana perfecta para coñecer unha provincia como a nosa, o seu termalismo, a súa paisaxe, etcétera. Afortunado, moi agradecido. Afortunado porque para os que nos gusta facer cine, que nos ofrezan dirixir unha película, pois é unha especie de meta conseguida, non? E agradecido a Porto Cabo e a todo o seu equipo por contar comigo para dirixila, non? Para min é un reto por varios motivos. Primeiro porque partimos dunha primeira parte que tuvo moito éxito, que marca un listón e que creo que ten os ingredientes esta segunda parte para estar aí, non? Estamos traballando neso, xa levamos a mitad da rodaxe fixo esta semana feita. E tamén é un reto porque é comedia, é a primeira comedia que fago e teño que recoñecer que todo o que se di sobre a comedia é certo, é complicada, ten uns tempos e uns ritmos moi específicos, está sendo unha aprendizaxe e está sendo unha gozada, porque temos un equipo técnico e artístico de primeirísimo nivel e facer unha película así é moito máis doado, non? Desde aquí quero tamén agradecer a todo ese equipo o traballo que están facendo. Eu síntome super arroupado e moi querido facendo esta peli. E por outro lado, pues, con este marco que temos aquí atrás, é imposible non falar de Ourense, non? Falaremos máis en profundidade da rodaxe de Máis Cuñados en Ourense no próximo programa de Cinefilia, visitando algunas das localizacións do filme e entrevistando algúns dos seus protagonistas. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o gran prazer de ter conosco aquí no plató do Cineclube Padre Feijó de Ourense a Jorge Boquete e Óscar Cruz de Porco Bravú. Que tal? Benvidos a Cinefilia. Moitas grazas. Encantado de estar aquí. Que alegría, ¿eh? Dixémolo a la vez. Sí. Dous invitados dicindo a mesma cousa a vez. Porque somos unha mente, casi. Sí, somos mente colmena. ¿Eh? Pasamos demasiado tempo xuntos. Demasiado. Ese é o problema. Bueno, ti, Jorge, director, Óscar, guionista, acabades de estrear, bueno, estrear nun festival o Carballo Interplay, donde gañaches o primeiro premio, unha nova webserie. Eu son moi fan dos vosos anteriores traballos, Peter Brandon, Método Sueco, pero falamos un pouco deste novo produto. Arte de ser mal pai, pois contate un pouquiño así de entrada de que vai a cousa. Arte de ser mal pai é unha serie de tres capítulos que contan os tres últimos días que pasa un pai coa súa filla antes de que esta emigre a Londres coa súa nai. É unha historia de conectar, de emocións personais, un conflicto moi maduro. E bueno, iso, son os tres últimos días que pasa un pai coa súa filla. Que a priori parece un drama, non? Uh-huh. Pero en realidade todo desde unha perspectiva un pouco cómica. Si que é certo que indagamos aí un pouco no drama desta filla, non? Uh-huh. Que ve como seu pai, que é un pouco desastre, uh-huh, vai desaparecer da súa vida, pero todo desde unha perspectiva de comedia que sempre dicimos nós, non? De algo que dicía Ignatius tamén, a comedia ábrese paso, sempre se abre paso, non? Pois neste caso tamén, todas as situaciones que vivimos, por dramáticas que foran, sempre están pegadas a unha ou dúas anécdotas moi graciosas que dis, pero como puido pasar isto nesa situación? Pois esta serie
busco un poco profundizar en ese tipo de situaciones, sí, un poco tragicómicas. Podríamos hablar de tragicomedia, entonces. Sí, un poco también comedia feel good, porque deixaste con una sonrisiña y al final es muy emocional, ¿no? En toda serie, no es tan una comedia tan disparada como solían ser las anteriores. Está en un tono más baixinho, más low key, más pequeño todo, ¿no? Sí, decían, no, es cine independiente, ya estás haciendo cine independiente. Hombre, no sé, más maduro. Más maduro, ¿no? Que, hombre, no sé si eliminar a gamberrada es hacer algo más maduro, pero sí que es cierto que buscamos ya profundizar un poco más en los personajes. Antes hacíamos cosas un poco más a sketches, ¿no? O Peter Brandon ya fue el primer intento, ¿no? De ir hacia una trama más longa. También que un intento logrado, porque yo como espectador de la serie soy muy fan de Peter Brandon. La verdad es que es una historia que podría funcionar, fálase de webserie, pero podría funcionar perfectamente como serie. Los personajes están muy bien representados, muy bien logrados, muy bien profundizados. Sí, ese punto del sector galego, ¿no? De cómo es o sector audiovisual galego desde dentro, un poco quitándole todo ese punto de glamour que no realmente creemos que no ten, ¿no? Claro, el glamour es más Hollywood de todas estas cosas. Aquí hay gente normal que fai cosas, que hacemos cine, que nos gusta hacer cine o televisión, ¿no? Esa era la intención, un poco caricaturizar como ese sector, ¿no? Que muchas veces en las galas, en los eventos, parece que somos Hollywood cuando veis que detrás de eso no hay nada ni que se le parezca. Entonces queríamos un poco pues llegar a hacer un retrato un poco caricaturizado de ese tipo de este sector de la sociedad audiovisual de Galicia en general. No había ninguém mejor que Pedro para hacerlo, claro. Pedro era o mejor para representar esto, y tiña todo, porque tiña na cabeza perfectamente cómo era o proxecto. Creo que fue el primer achegamento también de Pedro a un papel dramático. Fue muy interesante, para nosa viaxe también fue muy interesante porque también nos deu o primeiro pasiño a hacer esta nueva serie, Arte de ser mal pai, a decir, vamos a deixar un poco a comedia en un segundo plano, a indagar un poco más no drama, pero siempre este barniz que che deixa una sonrisa. Y Arte de ser mal pai, decía al principio, presentouse y ganó un premio no Carballo Interplay, pero ahora, ¿cuáles son los próximos pasos para, y lo digo sobre todo para los espectadores que están a espera de ver xa esta nueva webserie? Pois este martes, na véspera do Día das Letras Galegas, facemos unha festa na Coruña, no Estudio Follow, con proxección dos tres capítulos da webserie, festa, DJs, e bueno, o que nos gusta xente do audiovisual, non? Montar unha festa, a xente do audiovisual o que creo que queren ir a comer pinchos, non? Pero hai que dar uns pinchos, con proxección sempre hai que dar. Aí haberá glamour ou non? Haberá, bueno, glamour underground, non chegamos de glamour underground, non andar por casa. Sí, senón queremos moito glamour nesta festa. Claro, glamour de zapatillas, eso está moito mellor. Pero sí, está guai que é a segunda, casi como comunicación pública, a segunda preestrea que facemos antes de comezar a xira e facer estreas por salas en toda Galicia. E a primeira, claro, foi en Carballo. Levamos dous premios, estábamos ali casi como quen di, xogando na casa, pero desto que dís, hai tantas series boas de Canadá, de Argentina, compites contra todas, elevar dous premios... É impresionante. Elevar o premio do público, que lle guste a xente, a primeira vez que se ve a serie, foi precioso, ainda pensando, dís, que sorte, tío, que sorte. Que ademais sabemos o que vale, porque levábamos ali 10 anos e nunca gañamos nada. Claro, nunca. Sabemos o que custa, entón como que sabe mellor agora ese premio. Así que agora, claro, ir a festivais e tirar pa diante. De feito, xa temos unha confirmación. Xa podemos darche unha exclusiva. Moi ben, temos unha exclusiva. Vamos a escoltar o festival onde se presentará este novo proxecto voso. Bombazo. No Chile Digital Web Fest de Chile, como o seu propio nome indica, será a primeira comunicación xa internacional da serie. Nos estamos super ilusionados tamén, porque é a primeira vez que imos a un festival no estranxeiro. Despois, bueno, fomos a un festival en México. Ah, en México, certo. O Baja Web Fest, pero que era unha cosa online, era outro tipo de festival. Pero esta é a primeira vez que saímos de aquí. Estamos super ilusionados con isto tamén. Pois sí, por certo, parabéns. Moitas grazas. Vos compaxinates tamén os vosos proxectos como esta webserie con proxectos en televisión e de desenvolvemento de proxectos, de programas. En que consiste esa actividade? Eu falo sobre todo por os espectadores que non saben que hai moito traballo por detrás, non só hai directores e actores e actrices cara visibles, hai un traballo na sombra
que é moi importante, é o que estades facendo vos, sí, non, en televisión. Os guionistas na sombra, non? Que moitas veces é este punto, non, que hai que explicar, explicas yo, non, a familia ou algo así, non? Pois mira, os actores non din o que se lles ocorre no momento, hai alguén que o escribe antes, e por suposto hai alguén que crea todo iso antes de que haxa incluso un guión, por exemplo, os programas de televisión, non? Hai alguén que ten que facer un dossier, hai alguén que ten que facer esa primeira escaleta, ese primeiro guión, e vendelo a unha cadea de televisión. Logo xa entran o equipo de guión, o equipo de producción para facer ese programa, pero nos estamos nesa primeira etapa. Paso, sí, a primeira etapa que tamén a desfrutamos moito, porque é unha cousa que gostamos moito de facer, porque é moi divertido poder xerar ese universo. Non? A mí gustame moito eso, a folla en blanco e empezar a construir aí encima. Non? Sí, bueno, iso facemos. Básicamente, sí. Porque o que levamos facendo desde que estamos xuntos, desde que comezamos a estudar, desde que comezamos esta marca de Porco Bravú, é estar sentados no noso sofá e soñar. Entón, agora que nos pagan por facelo por fin, deixádenos soñar e deixádenos crear programas e series e o que queirades. Pois no ámbito da comedia, que é un pouco onde movedes máis, os movedes mellor, no? Tedes alguna referencia, algún referente, algún director ou guionista de referencia? Que... Bueno, eu creo que os dous coincidimos en que o primeiro xerme foi as comedias de Ricky Gervais e de Louis, foron o que acendeu a faísca, non, que nos fixo dicir isto é o que queremos facer nós. Non? Sí. Ese tipo de comedia que xoga moito coa incomodidade, que xoga moito tamén co drama, non, como dicías de Peter Brandon, nos aprendímolo de aí, eu creo. Non? Totalmente, que agora series como The Office, non, cando comezamos a velas, eu acordo-me cando a emitían, de feito, na televisión e tal, era case unha serie nicho. E agora The Office é que xa case como o Simpson, non? Un fenómeno mundial. Hai memes, hai gifs sobre iso, todo o mundo controla os referentes, non? Pero non sei que bebíamos moito diso e foi aprendizaxe que fixemos para ir evolucionando o que facíamos nós, non? Fixándonos nestes mestres, que realmente son os mellores do mundo facendo comedia. Pero logo aquí, en Galicia, xente que nos dou forza, por exemplo, un guionista co que traballamos o método sueco, que era o meu compañeiro de reparto, Enrique Lojo. Para nós xa non é que sexa un referente o que fai a súa obra, senón el xa como persona, como mestre. Como persoa, sí, é unha referencia total na vida. Eu quero ser de maior como el. Totalmente, totalmente. A referencia que nos marcábamos porque ten un punto moi bonito de escritura, ten un punto moi bonito para ensinar, e el tiña unha serie moi bonita, moi graciosa, moi cruda, que se chamaba El viudo quere mimos, que foi unha das primeiras webseries que se fixeron en Galicia e marcounos moitísimo. Eu creo que foi a primeira nese tono, nese estilo de comedia máis dramática, unha comedia máis crúa, non? Sí. Non había nada nin en televisión nin na web tampouco que tivese ese estilo, non? Foi o pioneiro Javi Camino con Enrique Lojo, con El viudo quere mimos, que é máis poetarras. Poetarras, digo ben, que eran Daniel Vilaverde, Rubén Lino e Manuel Gago, que teñamos sketches maravillosos, unhas cancións brutais, para nós tamén éramos colegas e ademais éramos este rollo de que te retroalimentas constantemente, sí, para total. Nos era aprender continuamente con eles. E agora estades na distribución desta nova webserie que falábamos xa abundantemente, ¿no? A arte é el Marpai. Pero estades traballando xa noutros proxectos aparte destos que estades a desenvolver, pero algún non concreto que se podemos comentar algo ou non? Sí, temos moitas ideas, como sempre, en concreto, bueno, conta ti. Temos unha cousiña en desenvolvemento agora mesmo que... A ver a onde chega. Estamos intentando lanzar, claro, por unha parte estamos intentando lanzar unha película, que é o que queremos facer dende hai moitísimo tempo, que describir unha película e poder facela, creo que xa fixemos webseries dabondo como para lanzarnos ao rodaxe dunha película. A experiencia está toda. A experiencia creo que xa está cumplida dabondo. Estamos desenvolvendo un proxecto dunha película que ten, creo que ten un pouco que ver coa webserie que fixemos, A arte de ser mal pai. Creo que estamos cómodos traballando o concepto familia, e traballando familias disfuncionais e familias diferentes, e con personaxes moi, moi disparados. Pero que temos é unha serie. Temos aí unha serie na que estamos traballando moi forte dende hai tempo. Dende hai tempo no caixón, Dios ha muerto. É unha serie a que temos moito cariño, que levamos moito tempo desenvolvendo, unha serie sobre unha dibuixante que dunha revista satírica que sufre un atentado, tipo Charlie Hebdo.
pero en España é pola ultradereita en vez de polos extremistas islámicos, non? Entón, é unha serie que sabemos que é difícil. Sabemos que non é doado que a xente diga, que ben, non? Un proxecto sobre terrorismo, claro. Comedia satírica, non? Pero sí que é certo que a comedia vai por outro lado, a historia sobre o trauma dunha persoa que sobrevive a un atentado, non? E sacar comedia de aí é o que nos parece realmente interesante. E aí temos, hai portas abertas a esta serie, hai que currarlo, que é o que dicíamos antes un pouco, ese curre na sombra, non? Por eso precisamos tamén facer webseries, este tipo de cousas, para sacar adiante proxectos, velos, porque senón estás moito tempo escribindo para que saian estes proxectos, non? Xusto antes de comenzar falábamos de canto tempo tardas en facer unha película, non? Pode ser 10 anos, poden ser 12 anos. Esperamos que sexa menos, por favor, alguén que nos financie esta serie, por favor, así non estemos 12 anos, que sería bueno. Pues ya lanzamos ese comunicado públicamente. Sabedes que aquí en Orense tamén se está apoyando moito o cine. Moito, igual temos que pensarnos o mira aquí a vivir. Localización orensana. Sí. Hai que cambiar, sí. Pues moi ben, non temos máis tempo a disposición, pero cando queredes voltar aquí no plató de Cinefilia é a vosa casa tamén. Tedes outra máis. Aquí... Non digas dúas veces, voltaremos, porque venimos aquí a facer unha sección. A semana que vem voltamos. Moi ben, encantado de recibiros aquí. Moitas grazas. E agora imos a repasar as últimas novidades que chegan dende a carteleira do Cinema Comercial. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!